Estes pés camiñaron na vida ata atopar as ferramentas coas que sentirse ben e traballar rodeados de terra e gana de aprender. Hola, son José e son educador de horta. A nosa historia con José, o noso educador de horta, vai estar chea de xente, a que rodea o noso amigo no seu día a día, maiores e pequenos. Xente de toda condición que atopa na horta, grazas á sabedoría de José, un lugar onde aprender ou mesmo relaxarse pasando un tempo de lecer saudable. Iso é o que fai José no seu proxecto que ten por nome Hortaverso, proxecto no que colabora, entre outras entidades, con diferentes ONGs e colexios. Para mostra, comezamos a xornada con José no colexio da Ramallosa, en Teo. Aquí os rapaces aprenden as materias, xogan no patio e enraizan coñecementos no pequeno invernadoiro e nos bancais dos que dispón o centro. Cediño pola mañá, antes de que veñan os peques, ímonos preparar con José e descubrir como este rapaz deu moitas voltas na vida antes de poñer os pés na terra. Vexamos como foi a súa historia. Eu estaba en Madrid fai como unha década. Estudiei arte dramático e fixen tamén agrónomos, ainda que non a rematei, quedaron unhas pouquiñas para rematar, pero sí, fixen arte dramático e dediqueime moito en Madrid ao teatro, sobre todo, un pouco de cine, un pouco de televisión. Estaba moi canso e teño un pouco sono de decir, cando me jubile e tal, eu quero ter unha horta, unhas galiñas, e dixen, mira, para que me vou esperar? Entón, nada, collín un pouco bártulos, recollino todo, en cuestión de 15 días, deixei Madrid, estaba aquí vivindo. Eso, un pouco coa idea de emprender no rural e aquí estou. A idea inicial era ter unha horta en ecolóxico, claro, para vender produto directo, a hostelería sobre todo. Bueno, eso fixen durante moitos anos, a vida foi me levando por outros camiños e ao final dedícome a eso, pero máis desde o punto de vista da educación. Entón, o que me dedico é a ensinar sobre a horta e a natureza, e logo o Hortaverso chamase así porque é un pouco da mezcla da horta e do mundo da diversidade, porque dentro de toda a xente neurotípica que ven conmigo, sí que estou un pouco máis especializado, na xente neurodiversente. Autistas, TDAH, todas estas cousas. José xa está listo, e os primeiros pícaros con gana de aprender xa veñen cara á horta. Son as nenas e nenos de cuarto de primaria. Vexamos que ten José preparado para eles. Entón, que imos facer hoxe? Sabedes que no fondo hai un bancal con amorodos. Vichedes como unha planta de amorodo algunha vez? Sí. Que bota así como uns cables e ao final hai outra plantiña pequena? Sí. Que se chaman estolóns. Pois o que imos facer hoxe é coller esas plantiñas pequenas e pegalas ou chantalas nos bancais do lado. Parecemos? Vale. Así imos ter máis amorodos para cando chegue a seguinte temporada de amorodos. Cando é? Cando se comen os amorodos? Primavera. Primavera, verán... Está ben, está ben. A cousa hoxe vai de amorodos. Ademais de plantar, os pequenos poden aprender moitas outras cousas fedellando na terra, como ben sabe o noso José. Eu diría que o que máis aprendemos aquí é educación en valores. Pois igual, paciencia, empatía, psicomotricidade, aprender a traballar en equipo, todas estas cousas. Eu teño distintas líneas de traballo, pero esta que fago nos coles, estas hortas ecodidácticas que están promocionadas por Mans Unidas, digamos que é unha ferramenta para concienciar sobre a fame no mundo. En concreto, agora mesmo tiñamos bancais, mira, ben, ensina se queres, bancais do ano pasado que estaban cos amorodos un pouquiño maiores, xa. Entón, estámoslos sacando, estámoslos limpando, sacamos os fillos, e por aquelo da rotación de cultivos, que tamén aprendemos e tal, estámoslas collendo e levándoas ao seguinte bancal. Entón, aquí aproveitamos para falar, no caso de hoxe, da diferencia de reproducción sexual e asexual das plantas. Eses amorodos van medrar sans e fortes como estes cativos. Algún incluso quererá ser labrego de grande, ou non. Imoslles preguntar a ver que queren ser. Eu quero ser donde traballa meu pai, no Corte Inglés. Eu quero ser cantante. Eu agricultor. Sexan o que sexan, o que lles vai vir ben seguro é aprender a sementar uns allos. Iso será con José á volta no cole da Ramallosa.